Tradución simultánea por orde do señor alcalde, lese este bando pa co se cumpla. Segundo as ordenanzas desta alcaldía ilustre dependente do goberno central, todos os galegos a partir de hoxe non poderán exercer como tales en manifestacións que xa resultan ofensivas como lingua de plebe vulgar, romerías golfas, costumes pouco europeus, modos irreverentes, maneiras aldeanas, etc., etc., etc. Cómpre arruinar a cultura en nome do progreso. E tamén... Prohíbese por orden da alcaldía que medren porque as rosas do xardín municipal. Fora, fora! Fora, fora, fora! Fora a bandeira española, había sido la bandera española. Viva a loita dos pobos pola súa liberdade! Viva! Viva Galicia segue! Viva! Galicia segue! Poder popular! Galicia segue! Poder popular! Galicia segue! Poder popular! Galicia segue! Poder popular! A clave de todo isto deume a min un representante das forzas de ocupación española. Díxome un día: che, chaval, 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 párate quieto aí, che. Non ves que aquí está aparcado prohibido? Con todos, todas vos, Miriam Mero. Gracias, obrigado. Muller amada, chega a nosa vida, os labios que bicaches xa son terra, terra nutricia maio onde afondamos, somos raíces procurando saiva, pra agromar de novo en primavera, e ornarche a fronte con grinaldas verdes. Muller de amor, escribe o noso nome neste túnel de morte que nos cega. Non o escribas coa tinta dos exilios, colle a túa pluma na luz do sol primeiro. Convócovos á loita en desespero, coa palabra xa cansa de derrotas, que o silencio está acabando cos menceres e a razón non aluma cal debera, sen xustiza nin xuicio nin sentencia. Que nos comen os tecnócratas traidores, que só pensan que vivir é fría cadea por os outros, non pra eles que o gobernan. E uns tras outros producen en ringleira profecías de novas primaveras. Chaqueteiros, mentidores, salvapatrias que se agachan por detrás da ramalleira para usaren a mudez como resposta cun sorriso perverso de rastreiros nun humillante labor de tirar pedras desde a sombra, como sempre, e fan burlas sen que os vexan. Arribistas da neutra posición que nada arrisca, que engaiolan os coidados por algunha convenencia, ou aqueles que vencidos nunca soñan nin esperan. E aínda así, coa fatiga das batallas venceremos, como non, co orgullo da lingua por bandeira, pois é nosa, é só nosa a nosa terra. E terán que devolver canto furtaron, convertendo en dozura a súa dureza, e un a un proclamar aos silenciados, como non, a máis ruín das súas miserias. Na ilegal usurpación dun breve soño, ver Galicia gozando a súa existencia e os galegos convencidos na autoestima, rexeitando dunha vez, dunha por todas, a mentira, a ruindade e tanta merda que nos levan os traidores salvapatrias, que nos levan pola corda pola condena, que o silencio está acabando cos menteres e a razón non aluma cal devera, confundindo a nosa voz e no furto da memoria, facendo nesta loita a néboa aínda máis lesta. Na presente situación, estas reivindicacións están máis presentes que nunca. A crise comenzada nos últimos anos está a derivar nun apoxeo de precariedade, nun brutal festín onde o capital e os bancos saltan como animais esfameados berrando que todo vale nun cambalache noxento e embrutecido. Nen vergoña senten os responsáveis de que inxentes sectores do noso pobo traballador estean sumidos no arrepiante seo da precariedade e do empobrecemento estrutural. España e a Unión Europea teñen neste intre un magnífico aliado para lle dar continuidade ao proxecto de turistificación, espolio dos nosos recursos naturais e despensa de man de obra barata como futuro da mocidade deste país. Ese magnífico aliado é o mediocre goberno encabezado por Alberto Núñez Feijóo. O continuador máis consecuente de todas as administracións da etapa autonómica. E diante desta realidade, non agardemos encontrar nunha ou noutra administración autonómica a solución que precisa o noso pobo. A súa democracia esta é! A súa democracia esta é! A súa democracia! O pobo galego libre non ten cabida ningunha no actual marco xurídico-político. A súa lei é o noso xugo. Pois aínda que parece mentira, o Estado español segue a falar de democracia, mais contradice coa súa Constitución, negadora dos direitos máis básicos dos pobos que oprime. Contradice coa súa lei de partidos. Contradice coa súa lei de inmigración, coas súas leis de familia e aborto, coas súas leis neoliberais todas, e até nos rouba o significado das palabras. Eles usarán os termos, mais nós loitaremos polos conteúdos reais. Autodeterminación é democracia. Nazón é soberanía. Xustiza é igualdade. Constitución española é opresión. E Galiza será ceibe ou non será. Temos todo o direito a romper a súa realidade de cartón, a desvelar as súas miserias. Temos a necesidade e a obriga como pobo de reventar as cadeas que nos oprimen. É legal inundar aldeas, encher as praias de cemento e secuestrar a disidencia. É legal a especulación urbanística e ilegal a luita contra ela. Son legais os turistas e ilegais os migrantes. É legal o parlamentiño de marionetas e ilegal o poder popular. O presente é de luita, mais o futuro é noso. A causa Galiza vai adiante e non abandonaremos a trincheira mentres non haxa xustiza no noso país. Viva Galiza Ceibe! Viva!